E a idea pois é utilizar os meses centrais de verano, pois xullo, agosto e setembro, para cando cheguemos a outubro pois poder ter o aparcadoiro rematado e polo tanto a disposición da veciñanza. E a idea é poder colocar en torno a 70 prazas, a cifra exacta vémola saber unha vez que encaixemos os accesos, pero a idea será en colocar en torno a 70-75 prazas, e se non hai ninguna novedade en 3 meses teremos la rematada. Ao ser os 2-3 primeiros días ao tratarse do movimento de terras e ter que mover maquinaria un pouco pesada, así que se pudo producir algún temblor, en todo caso que se medía que a día de hoxe pois eses problemas desapareceron, pero bueno, en caso se volven a salir, volven a aparecer ou hai calquer dúbida, pois obviamente estaremos encima da obra.